Boas noites a todos e benvidos un sábado máis aos nosos queridos Sábados en Festa. Aunque este sábado non é como un sábado calquera, senón que hoxe celebramos as nosas letras galegas. Estas letras galegas se conmemoran a María Victoria Moreno, como xa sabedes, e nós en este evento temos preparado, pois, entre todo, bailes nos nosos cativos, as nosas cantareiras, poesía, música. Vale, que vamos a montar aquí unha boa festa. E agora, sen enrolarme máis, damos comezo a este evento cos nosos máis cativos que nos van a prestar unha canción e un baile que levan xa unhos días preparando. Así que recibamos con un gran aplauso aos nosos pequenos.
Agora pasamos dos nosos cativos ás nosas xóvenes cantareiras, que para algunhas é a primeira actuación e para outras xa levan algún tempo nos escenarios. Pero algo que teñen en común en todas é que son guapísimas. Así que, por favor, démosles un forte aplauso ás nosas guapísimas, pero guapísimas, cantareiras. É unha tolería,
María Victoria Moreno Márquez é homenaxeada este ano para o Día das Letras Galegas. Foi profesora de ensino secundario e escritora de literatura infantil e juvenil. María Victoria naceu 1 de maio de 1939 en Valencia de Alcántara, Cáceres, filla dun militar e unha mestra de primaria. A súa infancia pasou entre Badaxoz, Sepúlveda e Barcelona. Estudou o bacharelato en Barcelona en 1958, Filoloxía Románica en Madrid. Logo, en 1963, mudaría a Pontevedra con seu marido, Luis Yacer. En 1965 empezou a traballar como profesora de instituto primeiro en Lugo logo en Vilalonga e finalmente en Pontevedra. María Victoria, cando chegou a Galicia, interesouse na nosa lingua. Empezou a falala e a defender o seu uso cando nese momento non se podía ensinar nas aulas. En 1974, como represalia por ensinar en galego, retiranlle o pasaporte. Un ano despois, publica o seu primeiro libro en galego, titulado Mar Adiante, no que contaban as súas propias ilustracións. Mar Adiante conta unha historia na que unha mestre pon unha escola nun barco, no que se embarcan 11 rapaces e rapazas, xunto co mariñeiro Miguel, o capitán Xosé Lois e a cociñeira Goda. En 1975 gañou o primeiro premio do Concurso Nacional de Contos Infantiles, o Facho. A súa obra gañadora foi Cataventos, publicado en 1989 coas ilustracións de Carmen Peris. O Cataventos trata sobre Don Pío, un galo que non permite vivir en liberdade nin os pasariños nin as galiñas. A envexa e a ambición de Don Pío acabará levando a soidade máis absoluta. No ano 1985 obtén o terceiro premio do concurso de literatura infantil O barco de vapor coa obra Leonardo e os fontaneiros. Según María Victoria, este era o seu libro favorito. O libro trata sobre Antón e Leonardo, o seu can de palleiro. Son os protagonistas de varias historias. En 1988 foi nomeada directora da colección Árbore da editorial Galaxia. Ese mesmo ano publica Anamnórise, considerado o seu mellor libro, que se converteu un clásico na literatura juvenil galega. No verán de 2001 foi homenaxeada por moitos libreiros e libreiras na Feria de Libros Pontevedra, recoñecéndoa como escritora defensora do galego. En 2005 edita o seu último libro en vida, e o conto Cicantas, falecendo o 22 de novembro de 2005 en Pontevedra. Bueno, agora pasamos do canto e do baile a recitar poesía, porque non pode faltar nas nosas letras galegas, pois recitar, contar algo no noso idioma e deleitar coas palabras de escritores que eles sempre contan o que sinten
pois, acompañado con música, obviamente. E así que os deixo con a nosa amiga Nuria recitando un texto.
lusco-fusco de maio, cando a faisca da erva ceda no do vento, que dormir a primavera. Aínda, as flores presumidas desafían as estrelas. Rompen a cantar os grilos e os bebeliños golpean con aceiro negro a paz dourada e serea. Volve o gando para as chousas e as campaniñas só queixan polo sol que vai dereito, camiño da fin da terra. As sombras enchen as casas e as nais preparan a cea. Mais todos os nenos fosen da música das carteiras, porque a noite é moi fermosa e presta a disfrutar dela. O gato, lambón e vago, os seus bigotes aquela, e o tramo da cadeliña, alma, bonita e pequena, aproveita un descoido, lisca da casa e comeza xunto aos nenos o seu xogo, mais ninguén repara nela. Cos seus aniños máis eliños, mira docemente e prega, ser unha máis da cuadrilla, como se fose unha nena. Coas súas lubriñas douradas, fai títeres e piruetas, e a fin, arrínese triste baixo a súa capeña negra. Leva o seu rabillo a rastro, leva gachas as orellas, e leva dentro do peito unha dodadiña de pea, tan quente como o vago e tan donda como a cera. Camiña cara de Cures, alma, a través da cadela, vai coa calma do sol, que ni para min ten presa. Que buscas? Pregunta un moncho, que neste momento esperta. Volve a casa, e a voz rouca dunha coruxa bella. Hai unha chorudiña considerada que só brilla na roupa bella e gastada. Brillando a rola, despois pícame a face con alas dondas. Cando rilla a choruma, miañan os gatos e acenden 20 ollos os 10 lagartos. 20 lucernas fan un mundo de sombras que o can goberna. Galopan polo aire, soben ás camas e os medrosos supoñen que son fantasmas. Mais son amigos larpeiros e curiosos como os meniños. A noite vai subindo, medran as sombras, gabean polo aire figuras todas. Mais sai a lúa e florece o sosego na terra escura. O ceo nese instante faise pequeno, mais colle en cada estrela un mundo inteiro. Son mundos grandes, habitados por xentes altas e amables. Queridos homes altos, desexo vervos, baixade ata a bufarra onde eu espero. Se non baixades, mandádeme co vento unha mensaxe, unha brisa de alas vispa do faio, e recibo a mensaxe con desencano. Atende á terra e á vida que palpita na natureza. Bueno, espero que os haya gustado este pequeño recital, pero ahora volvemos a donde empezamos e damos paso ás cantareiras, que volven con outras cancións que a mí personalmente gustame moito. E ademais, contamos coas súas voces, que para mí, que traballo con elas moitas veces, son as mellores. Un forte aplauso.
Bueno, espero que os lo estéis pasando bien, ¿no? Sí. Bueno, pues ahora os vais a pasar moito mellor, porque volven a sair ao noso escenario, os nosos cativos, unha nova canción e un novo baile. Entonces, antes de que entren, creo que lle damos un forte aplauso ás nosas pequenas estrelas.
E, bueno, sinto deciros que xa estamos chegando a nosa reta final do evento das letras galegas. Neste sábado de festa contamos coa colaboración dos pequenos, como acabamos de ver, das pandeireteiras de iniciación, recital de poesía, é dicir, un sábado completiño, non? E antes de acabar, temos a actuación dun artista que canta bastante ben, de Carlos Pérez, que tamén conta coa colaboración das pandeireteiras de iniciación. Así que o último cospido é un forte aplauso para Carlos Pérez. Bueno, boa tarde. Eu creo que cando nunha celebración como esta, o Día das Letras Galegas, se pode facer unha especie de compendio de música, de baile, de poesía, en fin, un poquinho de todo eso que conforma a nosa cultura. Eu creo que nos podemos sentir orgullosos da nosa terra e da nosa lingua. Quero vos pedir un pequeno esforzo. Esta canción que vos vou cantar di unha serie de cousas coas que supoño que todos estades de acordo. Pídovos que prestedes atención a cada verso e que o fagades voso. É unha forma de rendirlle un homenaxe sentido a esta terra feiticeira, bruxa, meiga, que é Galicia. Galicia, terra nosa. Galicia, que bonitas son as túas festas, que mozas garridas enamoraderas queren como naide, son agarimosas, divino tesouro desta terra nosa. Galicia, terra querida, terra de labregos nobres, cada corredor e a rúa, mil segredos ten de amores, que rías de maravilla, que campiña tan bonita, teus encantos, tua nobleza, todo mundo a ti che envidia. Cando estou lonxe de ti, terra meiga, terra enxergue, mil recordos me acompañan, pensando que iré volver para ver a miña rula, para ver o meu querer, e despois na miña terra quero vivir e morrer, quero morrer.
Gracias. Gracias. Pídovos un aplauso enorme a estas mulleres que fan casi o imposible. E para unha rapaza que, sin darse conta, está facendo historia tamén en Queixumes dos Pinos. Iria, ven aquí. A nosa presentadora que está gabeando paseniño, facendo un surco polo que pode discurrir tranquila porque leva boa base. Ese aplauso forte para a nosa presentadora. Bueno, yo, antes de irnos, tamén quero dar as gracias aos técnicos que están aí atrás, a Xoé e a Sergio, as cantereiras tamén, porque son as miñas compañeiras, a Carlos, porque él nos axuda moito co tema de presentar, de leer, de citar, e tamén os compañeros que están atrás, os pequenos, e os que están axudando os pequenos, como Manuel, Elena, Lucía. E agora, só quero dicir que para mí estar aquí agora, pois é moi importante, porque para mí Quixomes é como a miña segunda familia. Así que eu os convido que viñades máis sábados por aquí, que temos varias actividades como cantautores, cantantes, bailarís de varios estilos, cómicos, unha gran gama de artistas. Así que espero que pasades unha boa noite e que volvades a pasar por aquí. Moitas grazas. Hasta aquí foi todo, gracias.